Bueno, e falando de calotes, atención, porque chega a Galicia a coñecida estafa do asfalto, ver para crer. Desta vez intentaron lla colar a veciños de Vimianzo. Mirade como funciona este calote. Chega un home ás portas da vosa casa, din que é dunha empresa que están alcatranando unha estrada moi próxima, que xa acabaron os traballos e que lle sobrou algo de alcatrán, que se o queredes, arreglan, asfaltan todo ao redor da vosa casa cun prezo maravilloso. Mirade, a Manolo, veciño de Treos, alí en Vimianzo, ofreceronlle asfaltar a súa casa e os arredores por tan só 300 euros. Manolo desconfiou, dixo que non ia pagar absolutamente nada ata que vira os traballos feitos. O estafador marchou por onde veu. O Concello de Vimianzo puxo unha mensaxe en redes: atención, andan estes homes por aquí, pola vila, querendo asfaltar. E cando puxeron esas mensaxes, apareceron máis veciños aos que intentaron meter este calote. A min dixeronme que se quería asfaltar ese camiño, pero xa vin que non falaba ben e que xa non me interesaba moito o rollo dele, entonces xa... Xa sospeitaches pola pinta, non? Home, verdadeiramente. Díxeme que veño por aquí que se asfalto este camiño e tal. Non, xa non asfaltas nada que non fai falta. Entonces díxeme, sí, que che faz a mitad de precio, que por aí facemos a 40 euros, para ti faz 8 a 20. Non me interesa nada, xa non facemos nada. Pois, por aquí alguén que está. E digo, hai unha cuadra aí diante que si eso, vai te sentir como igual quero calquera cousa. E ti nese momento decheste conta de que era unha estafa ou non? Para nada, non sabía nada disso. Díxeme despois a muller cando xe a casa. Como te quedaches? O ver que case, che toca a ti. Despois chamei a Manolo que tuvera cuidado, pero non sei o que pasou. E foi para Manolo, claro. Claro, foi para Manolo. Estaba ali na cuadra, chegou unha persona, un chaval de sobre 20 anos, máis ou menos. Nada, eu que quería me botar adiante da nave. Me dei-me cuenta porque o precio que levo ao asfalto, que se veñan rogar con ela, máis viña a 20 euros a tonelada. Pero claro, el botábame, pero el díxome, non, é que, joder, tens que me dar un anticipo, porque senón o chofer non me quer vir co camión. Claro, un anticipo de canto. El díxome, dame 200, 300 euros. Non, pero ten que ser sin facturar, pois sin facturas non me interesa. O caso de Manolo non é o único, é que nas últimas semanas pola zona houbo varios intentos de calote do asfalto. Por eso mesmo, dende o Concello, lanzaron un aviso en redes para alertar a poboación. Sí que hubo aviso por parte de veciños, concretamente ademais da parroquia de Treos. Estiveron nos lugares de Colúns, en Quintáns, que sí que estaba indo unha persoa polas portas, ofrecendo asfalto. Decidimos subir información nas redes do Concello para previr a poboación que non piquen, que non fagan caso. Pois fui por aquí a dos veciños máis, aquí a un puebliño de outros 5 ou 6 kilómetros. Falaches ca policía disto? Eu depois falei ao Ayuntamento, xa o Ayuntamento comunicou rapidamente pola página. Pero bueno, o tío ben vestido, cun coche, porque eu intentei sacar o teléfono, e ele comece a esconder a cara, así comece a beixar a cabeza. O sea, tería medo que para gravar ou tal. Temos conocemento que, se hai algunha obra preto, que utilizan o pretexto de que, como están obrando aí, ou asfaltando aí, que sobra, que hai sobrante, que se queren que se lle faga ese traballo. Pois previr a poboación que non fagan caso dese timo, porque, bueno, en ningún caso, por suposto, se vai ir ofrecer e moito menos de ningunha obra municipal.